Olá, estamos em mais uma conversa com artistas, no âmbito da edição Motos e Mago, Marionetas, Formas e Coisas em Movimento. Este ano, em 2025, dedicado às formas tradicionais de marionetas em Portugal e pela Europa. E hoje iniciamos a programação com Larraitz, o Rosola, que vem da Galiza, trouxe o espetáculo Barriga Verde, que é um espetáculo tradicional, popular da Galiza, e a Larraitz vai-nos falar um pouco sobre o espetáculo, o seu percurso, para que possamos conhecer melhor destas formas e em específico agora na Galiza. Larraitz, muito obrigada pelo espetáculo, apresentaste um belo espetáculo, o público adorou e nós queríamos saber um pouco sobre o teu percurso como marionetista, como é que entraste nas formas tradicionais e sobre o teu espetáculo. Pois a miña maneira de entrar nas formas tradicionais foi por petición de dúas compañeiras que nun debate nunha mesa de conversa sobre títeres e violencia e xurdiu que, bueno, que había moito discurso que a xente non entendía porque deixou de ver formas tradicionais de títeres. Entón perdían códigos. E entón, falando sobre, entre outras cousas, diso, elas me pediron: "Por que ti que levas tantos anos facendo fantoches non fas un títere popular? Debías intentalo". E dixen: "Vai, pois se o fago, fago, pero co personaxe femenino que loita contra todos, non? Contra os medos, contra os monstruos, contra os iguais que son abusadores, contra a autoridade e contra mesmo as relacións familiares que son a veces cansativas". E o teu espetáculo é um espetáculo que foge da linha tradicional, porque a personagem principal é uma mulher, como acabaste de dizer, que já vai transgredir nessa narrativa. E desenrola-se também de uma forma diferente, em que a dona Barriga Verde acaba vitoriosa e consegue vencer os seus medos e luta. Como é que foi? Como é que... Pois Santi Prego, que me dirixiu a peza, e máis eu xuntámonos en varias veces a improvisar e a mirar vídeos de traballos de outros compañeros como os vosos en Portugal ou mesmo na Inglaterra con Punch and Judy, con pulchinelas italianos, e visionando todo empezamos a crear, a inventar esa nova maneira de enfrentarse ao personaxe femenino en lugar do masculino a todos eses, ao medo, á morte, ao diabo, aos monstruos, aos iguais abusadores, non? Entón, claro, había certas cousas que cambiaba o código, porque normalmente nos personaxes clásicos das historias as mulleres, os personaxes femeninos estamos relegados a ser sumisas, coitadiñas, choronas, bueno, hai poucas historias onde realmente a muller se enfrenta soa, intenta superar medos e sair adiante por sí mesma, con ingenio, por suposto, e se hai que loitar, pois loitando físicamente. E tiñamos así algúns prexuicios de que vai pasar cando teña que batir contra o bebé, porque eso, pois, vai dicir: "Non, foi a xente", non? Pero, bueno, crear ese personaxe dunha maneira sen filtro, que como é o personaxe popular tamén no caso cando é un home, e entón, pois, crear ese personaxe con filtro que tivese a empatía do público. E foi totalmente conseguido. Agora, lembrando aqui um pouco também a pesquisa que fazem sobre o Barriga Verde, que é o teatro específico da Galiza, não é? Como é que podes-nos falar um pouco sobre esta investigação, pesquisa, as pessoas que estão associadas à associação Morreu Demo, etc.? Pois, no 2013 formouse a asociación Morreu o Demo con a compañía Viravolta Títeres de Galiza, que fixo tamén unha investigación sobre a familia Silvent, que era quen criou o personaxe Barriga Verde a principios de 1900, e a familia Silvent foi percorrendo moitas vilas e aldeas nas feiras, nas festas, e nas cidades, e tamén no rural, Tivo moita sona e moita repercusión en toda Galiza e a xente de idade lembra con só falar coa palabra Barriga Verde xa empezan a rir, non? Pois xa teñen moi boa lembranza da catarsis que se producía vindo o teatro ese popular, non? E entón, Viravolta fixo esa primeira pesquisa, e tamén con Bacampo e a Tintimán Audiovisual fixo un seguimento desa pesquisa, fixo un documental, Morreu o demo, acabouse a peseta, que se chama, onde está recollida un pouco toda esa pesquisa e como a recuperación desa tradición que familia Silvent popularizou e que Viravolta e Tintimán foi recuperando e quedou recollido no documental. Tamén houbo unha persoa que se chama Xaime Iglesias que fixo a biografía da familia Silvent e Xermán Hermida, que é antropólogo tamén e xornalista, pois entre eles no 2013 formaron Morreu o Demo para intentar desde a perspectiva dos titiriteiros, fantoxeiros, máis tamén desde a perspectiva de xornalistas, antropólogos e investigadores, pois recuperar e revitalizar ese personaxe. E despois co tempo, no 2018, pois eu preparei a peza con Santi Prego, pedimos, unha vez rematada a peza, incorporarnos na Asociación Morreu o Demo, onde agora estamos traballando e facemos o Festival Titiriberia, en procesos formativos en escolas e agrupacións culturais e, bueno, máis cousas. Que bom, muitos parabéns mais uma vez, obrigada por teres vindo e obrigada por também estares nesta luta de querer divulgar as formas tradicionais e de transmitir todo este universo maravilhoso que conseguimos assistir nos espetáculos e ao público a assistir aos espetáculos. E é isto, vamos continuar com a nossa programação. Temos várias atividades também a nível de serviço educativo e criação. Fiquem atentos às nossas redes sociais, ao nosso site, onde está sempre toda a programação atualizada. Larraitz, muito obrigada e muitos parabéns. Parabéns para vos, porque fan falta todas as patas. Sobre todo a xente, non deixedes de vir.